Bos días, chámome Iria Otero e vou falar sobre o libro Que me queres amor, de Manuel Rivas. Este é un home nado na Coruña, periodista e escritor español. As súas obras están escritas principalmente en galego, escribindo tamén artículos para El País, tamén en lingua galega. Foi galardoado coa Medalla de Ouro ao Mérito en Belas Artes e algunhas das súas obras máis destacadas son O Lapis do carpinteiro e Un millón de vacas. En canto ao libro que estou a comentar, que me queres amor, está dividido en varias historias. Algunhas delas, por exemplo, é a historia de Carmiña. Esta é unha moza que vive en Sarandón e que tiña un mozo amante, o Lis de Sésamo. Estes manteñen certas relacións na casa dela nunha especie de pendello no cal está o can presente, chamado Tarzán. Ela gústalle que este can estea mirando mentras manteñen esas relacións, pero a el, de certo xeito, pono nervioso e dalle medo. Un día, a un dos protagonistas pareceulle que o can que o mordía, e polo tanto, ao final, el aproveita un momento de descoido e mátalle o can á súa amante. Outra historia tamén a comentar é Un saxo na néboa. Nesta historia, a un rapaz, o pai agasállalle cun saxo a seu fillo, polo que el vai ás clases despois do traballo. Un día, un home ofrécelle entrar nunha banda chamada Orquestra Azul e teñen unha actuación en Lugo, en Santa María de Combás, e cada membro desta banda queda nunha casa da vila. El queda na do Boal e á hora da cea coñece a Chinita, chamada así polos ollos rasgados que ten, que era casualmente a esposa do Boal. Era muda, froito dun trauma que sufrera de pequena, xa que a mordeu un lobo na espalda e tiña 6 cicatrices. Finalmente, o protagonista namórase dela. Finalmente, vou comentar a historia de Solo por aí, que trata sobre un matrimonio que na madrugada preocúpase polo seu fillo chamado Miro, que saíu da casa e que non dá regresado. Están en vela, pero el non dá señais de regresa. Sobre as 7 chaman ás casas dos seus amigos, pero ninguén lle di nada do suceso. O pai, que é repartidor e vendedor de roupa interior feminina, vai traballar intentando estar pendente de se chegou o seu rapaz ou non. Finalmente, en canto á valoración persoal, penso que é un libro que xeralmente ten uns finais abertos e como que suxire ao lector a imaxinar, polo tanto, danos esa liberdade de pensar como pode acabar ou como pode proseguir a historia que estamos lendo.